Pleno extraordinario celebrado o 6 de febreiro de 2025. Se ningún grupo ten ninguna cuestión que engadir, modificar ou suxerir, daríamola aprobada por asentimento. O segundo punto da orde do día é a revisión de prezos para o ano 2025 do contrato suscrito con Viacua, que é a empresa que nos provee o servizo de abastecemento de auga, e doulle a palabra á concelleira de Facenda para que poida explicar este punto. Ten a palabra, señora Pouso. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Ben, temos encima da mesa hoxe este punto que se trata da revisión de precios do contrato que temos suscrito con Viacua. Como todos vostedes saben, é un dereito que ten a concesionaria a revisión de precios en función de como van evolucionando o coste do servicio. Hai unhas fórmulas matemáticas que compoñen, digamos que a formulación deste precio coste agua o coste de retribución que ten o metro cúbico de agua en función do que sirveu no seu día a oferta para adxudicar este contrato. A cuestión é que hubo variación de precios tanto nos costes de enerxía como das salarios e man de obra, como nos gastos xerais. Houve un IPC a fecha do mes de agosto, de cando lle correspondía aplicar esa revisión do 2,3% de incremento, de variación do IPC, e, por outra banda, temos esa diferencia de custes da retribución da agua que se compra en alta, é dicir, a agua que nos servimos dela, nos abastecemos dela e que procede do abastecemento do Ulla. Entonces, feitos os cálculos e a revisada toda a documentación, o porcentaxe que sale a incrementar o coste retributivo do metro cúbico da auga incrementase nun 1,90%. E iso é o que se vai aplicar. Evidentemente, isto vai a facer que se incremente o custe do servicio que temos que afrontar con esta concesionaria, mas, aínda así, informarlles que, de momento, este equipo de goberno non ten previsto aplicar ese incremento de precios no custe do recibo da auga. Veremos se cas cifras totais de metros cúbicos que ao final vamos facturando, si o equilibrio se mantén e sigue, digamos que somos capaces de soster este servicio sin aplicarlle ningún incremento de precios aos veciños, e se así nos manteremos nesa línea. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Dentro desa posibilidade de revisión de prezos da subida da vida, da electricidade, do IPC, e en función desa fórmula polinómica correspondente para o ano 2025, vemos favorable esta revisión de precios e polo cal nos votaremos a favor. Máis nada, moitas grazas. Grazas, señora Barreiro. Ben, pois pasamos a votar este punto, que é a revisión de prezos para o ano 2025 do contrato suscrito con Viacua. Votos a favor? Por unanimidade, moitísimas grazas. Antes de continuar cos puntos da orde do día, gustaríame aclarar que hai dúas persoas do equipo de goberno que nos acompañan hoxe a través de medios telemáticos por cuestións de saúde. Pois tamén lle mandamos un saúdo dende aquí tanto a Tania como a Xavi, e tamén unha pronta recuperación. Pasamos entón ao punto 3, que é a bonificación do ICIO. Aquí Inmuebles SLU. Para explicar o asunto tamén ten a palabra a concelleira de Facenda, a señora Pouso. Gracias novamente, señor alcalde. Ben, temos sobre a mesa a aplicación da bonificación do ICIO. Como todos vostedes saben, temos recolleito no artigo 9 da ordenanza fiscal do imposto de construcións, instalacións e obras, establecense unha serie de bonificacións. Unha desas bonificacións está vinculada á creación de emprego, e así se establece que se establecerá unha bonificación do 50%
para aquelas empresas, para aquelas construcións que supoñan a posta en marcha da actividade económica e que creen ata 10 postos de traballo. Logo establece o 75% da bonificación do imposto de construcións para aqueles casos en que a creación de emprego vaya entre 11 e 20 postos de traballo e logo ata o 95% pola creación de máis de 20 postos de traballo. A cuestión é que atopámonos con unha licencia de obra concedida en marzo do ano 2023, foi a Xunta de Goberno Local, é dicir, non polo goberno anterior a nós, e esta solicitante había pedido a que se lle aplicara a bonificación do imposto de construcións e instalacións e obras pola creación de postos de traballo. A creación de postos de traballo que vai a supoñer esta empresa, según nos fan constar na memoria, é de un solo posto de traballo. Entendemos, dende o equipo de goberno e dende a alcaldía, así se ditaron instruccións para a interpretación da aplicación desa bonificación de ICIO. Consideramos que non é xusto aplicarlle a bonificación do 50% àqueles que crean 10 postos de traballo igual que ao que crea un. Entendemos que esa bonificación de ICIO debe de ir prorrogada escalonadamente en función do número de postos de traballo que se creen. E así o que se fixo en este caso é unha clarificación de como se vai a aplicar esa bonificación do imposto de construcións, instalacións e obras en función dos postos de traballo que se creen. E establecese que o que cree un posto de traballo supoñerá unha bonificación de un 5%, o que cree 2 o 10%, o que cree 3 o 15%, iremos sucesivamente en tramos de 5% en 5% ata chegar ao 50% que sería, para obter a bonificación do 50%, sería necesario crear 10 postos de traballo. Logo pásase a seguir co tramo da escala e así ata 35 postos de traballo que sería o necesario para obter a bonificación do 95%. Isto vai supoñer evidentemente que as arcas municipais ingresen máis do que inicialmente estaba previsto, pero entendemos que é unha interpretación, ademais, tal e como está planteado por cada posto de traballo que se cree que é o obxectivo que ten a bonificación que se recolle nese artigo 7 da ordenanza, de o propósito que este bonificándose a aqueles de maneira que o que máis número de postos de traballo cree teña a maior bonificación e non bonificar da mesma maneira o que cree un posto de traballo como o que cree 10, porque sería, dende a todas luces, algo completamente injusto. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. Os grupos que desexen intervir, polo Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Ben, como ben acaba de decir a miña compañeira concejal de Economía e Facenda, esta bonificación que se propón na opinión do Partido Socialista sería un tanto excesiva, xa que, a creación de un posto de traballo para bonificar o 50% sería, pouco estar bonificado, pero, en entendemento da regulación que hai agora mesmo sería a aplicación máis baixa e, por tanto, é a que se vai a levar a cabo. Nada máis, vamos a votar a favor e esperamos que se faga unha modificación neste aspecto e se clarifique moito máis esta norma. Nada máis, moitas gracias. Grazas, señor Suárez, que anda do PBI, BNG, do Partido Popular. Señora San Pedro, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Moi boas tardes, noites a todos. Ben, pois, escoitando as explicacións da señora Pouso, dende logo, que me parecen xustas, me parecen ecuánimes, me parece que efectivamente pois estas bonificacións se poden facer dun xeito mellor. Pero eu creo que a realidade que temos agora pois é a que temos. O informe que nos presenta aquí do tesoureiro e do xefe de Servicio de Xestión Tributaria fala de que sería convinte a modificación da ordenanza fiscal.
e fala de que unha posible modulación deste beneficio fiscal sería, e nos pon esa tabla na que fala pois de que un posto correspondería a un 5%, dous a un 10%, etcétera, etcétera, etcétera. Me parece que efectivamente isto se pode cambiar, e me parecería correcto cambiar a redacción da norma, pero o que creo é que primeiro hai que cambiar a redacción da norma e despois hai que traer aquí a bonificación do ICIO. Eu digo porque me parece que isto, máis alá de unha disposición interpretativa e aclaratoria, é un cambio da ordenanza en toda regla. Non vexo que haxa un informe que nos diga que xurídicamente isto se sostén. Eu creo que tamén a propia empresa que solicita isto non se ve en igualdade de condicións, porque cando ti lees a ordenanza, se eres a empresa e lees que ata 10 postos de traballo se bonifica o 50%, pois ao mellor xustificas un e podes ter xustificado 5 ou 6. Entón, eu creo que aínda se lle pode dar a oportunidade tamén á propia empresa ao mellor. Ben, si se está traballando na modificación da ordenanza do ICIO, pero non exactamente por esta cuestión, senón por outras máis, vale? A cuestión é que a propia ordenanza, cando fala das bonificacións, non di que se teña acción de unha obra deste nivel cando solamente implica a creación de un posto de traballo, pois que acabe por non pagar prácticamente ICIO. Estamos falando neste caso pois dunha obra que vai prácticamente a 4 millóns de euros. Unha liquidación que sale en máis de 90.000 euros de liquidación de ICIO e que non pagaría nada, mentras que estamos vendo como simplemente comunicacións previas para adecuar locales de pequenos negocios no que van a traballar pequenos autónomos, pois pagan máis polo imposto de construcións desas modificacións de locales. Entonces, estamos intentando pois ser, digamos que, o máis equitativos nese reparto da bonificación en función deses postos de traballo que se van crear. De todas maneiras, doulle a vostede a razón, que non cabe duda, de que esa modificación do ICIO da ordenanza que regula ese imposto, sí, se está traballando nela xa, están os técnicos traballando no tema, e para que xa non haxa ningún digamos que ningún lugar a dudas nesa escala da graduación da bonificación do ICIO, si se especificará xa con todo detalle en función dos postos de traballo. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso, pois pasamos xa a votación da bonificación do ICIO, o expediente 2023 00004 de Equivo Inmuebles SLU. Votos a favor? 11.
Preguntas, non? Chegados a este termo. Estamos a falar, neste caso, de 8 facturas que fan referencia a gastos do Museo do Gravado de Artes e a pequenos proveedores, dende logo, que realizaron servicios. Estamos a falar do ano 2023. Ano 2023, estamos casi en marzo do 2025. Entonces, traense aquí estas facturas. No mes de novembro trouxéronse outra relación de, non sei se eran 30 e tantas facturas daquela gloriosa xestión dos festexos do verán, que falábamos de máis de 100.000 euros. Entonces, eu non entendo a que se debe agora, 3 meses despois, facturas anteriores ás que se trouxeron, traelas por libre. Eu non sei se, dende logo, vostedes non saben os cartos que deben no Departamento de Museos, se non saben as facturas que teñen pendentes de pagar. Dende logo, se me fai, cando menos, extraño que haya un orzamento de por medio, que haya un recoñecemento extrajudicial de por medio, e que agora aparezan, como digo, estas facturas que parte delas son do ano 2023. Entonces, eu aquí o que creo que queda ao descuberto unha xestión tanto do departamento implicado como do departamento de Facenda en non ter, pois, non xestionar dunha maneira adecuada pois todas estas débedas que hai desde fai máis de un ano e medio. Dende logo, ademais, falamos dunha cantidade pequena con respecto á cantidade que se trouxo aquí no mes de novembro, e dende logo pois que me queda pois saber esa explicación, señor alcalde, de por que veñen agora tarde mal e arrastro estas facturas para xente que leva esperando para pagar pois dende diciembre do ano 2023. Temos tamén, ademais das facturas do museo, facturas que veñen para pagarse de publicidade do Festival Mares do Fin do Mundo por concepto de pois alrededor de uns 4.000 euros, pero bueno, hai tamén unha, non sei se é de sonido. Vamos, Festivales do Fin do Mundo ten aquí máis ou menos para recoñecer uns 5.000 euros. É un festival ao que se lle demos unha subvención nominativa, sin mal non recordo, non sei se eran 18 ou 20.000 euros. Entón tamén me gustaría saber, señor alcalde, a canto ascenderon pois os gastos totais que o Concello de Ribeira adicou a este festival. E tamén me gustaría saber pois se foi un retorno positivo para o noso Concello este ano a inversión que se fixo pois neste novo evento. Dende logo, repito, non nos parece o xeito de proceder logo desas aprobacións ás que fixen mención con anterioridade. Non entendo que estas facturas pois veñan con tantísimo retraso cando estaban aí pois agardadas nun caixón ou perdidas ou olvidadas ou esquecidas ou dende logo que non sei a que se dedican as persoas que teñen aquí pois dedicación para tratar estes temas, porque me parecen demasiados despistes para tantas dedicacións. E máis nada pola miña parte de momento. Gracias, señora Pouso. Quenda da señora concelleira de Facenda. Ten a palabra a señora Maneiro. Señora San Pedro, que non lle extraño das facturas do museo, porque todavía ainda hai algunha máis que igual, como usted era responsable do Departamento de Cultura, igual ten que asumir ou facer algún informe, porque están aí que, bueno, en fin, compromisos adquiridos que todavía están aí. Sí, señora San Pedro, sí. En fin, que non se pode levar a membros do xurado a comer sin facer un encargo previo e, claro, entenderá que non lle podo firmar eu eso porque en aquel momento non tiña, e entre outras cousas tamén de publicacións. Pero, bueno, con todo se falará e eu creo que o importante é que os proveedores cobren e deso se trata. Entonces, eu creo que, están os informes de que estes servicios foron prestados, de que estes servicios son acorde a prezos de mercado e, dende logo, temos que a obriga de cumplir con eses proveedores para efectuar o pago. E eu creo que xa, como vostede ben decía, xa vai sendo hora de que se cumpla con eles. En canto ao tema do Festival Mares da Fin do Mundo, que pregunta vostede o retorno, pois mire, realmente non é fácil calcular o retorno de cando se fan actividades culturales, pero todos sabemos que cantas máis actividades culturales fagamos dentro do municipio, dende logo máis posibilidades temos de que o noso municipio sexa visitado e acuda xente para acudir a eses eventos que se organizan. Estamos en este momento, como ben sabe, traballando nunha línea de colaboracións público-privadas para dinamizar esa instalación que vostedes tanto nos recordan de que é a súa herdanza.
herdanza que no seu día evidentemente non veu todo limpo de polvo e palla, sino que asumimos evidentemente con toda a cola que traía detrás que había que acabar de facer pagos con respecto ao que supuso o equipamento e toda a construción desa instalación. Pero o certo é que se está intentando dinamizar e se está traballando, e esta foi unha actividade máis, digamos que marcada para que en Ribeira sirva tamén como de centro para este Festival da Mares do Fin do Mundo e sexamos, digamos, que un punto máis a visitar e a promocionar con respecto dentro deste ámbito tan variado que nos ofrece a cultura. Mais nada, moitas gracias. Señora Pouso. Ben, pois pasamos xa á votación deste punto número 4 de recoñecemento extrajudicial de crédito 1/2025. Votos a favor? 11. Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobado, entón, por 11 votos a favor e 10 abstencións. Pasamos ao punto 5, que a aprobación se procede da solicitude de subvención nominativa a Deputación da Coruña para a execución do proxecto de mellora da accesibilidade na rúa Cristóbal Colón. Ben, pois, dicirlles que este é un proxecto que acabamos de presentar para a rúa Cristóbal Colón, unha das principais rúas de Ribeira que está no centro urbano e que presenta un estado de deterioro bastante acuciante e, por tanto, tamén pois, está afectando tamén negativamente a calidade de vida de todos os residentes. Ese, para quen non coñeza, non é a rúa que dá acceso dende a parte posterior da igrexa ata o cemiterio e, por tanto, como todos e todas coñecemos, presenta unha alta densidade de poboación. Non só viven persoas maiores, que tamén é certo que vive unha gran cantidad de persoas maiores, senón tamén crianzas e todo tipo de cidadanía que todos os días pois teñen que padecer, non, como a estrada está deteriorada, unhas beiras rúas inaccesibles, estreitas e ademais presenta uns servizos que están a día de hoxe obsoletos. Dende o Goberno Municipal o que queremos facer con esta actuación é unha actuación integral. Que pretendemos facer con iso? Pois unha actuación que pretenda mellorar a calidade de vida dos veciños e das veciñas e tamén unha actuación que mellora a contorna urbana. Como ben digo, aí é un barrio que presenta unhas beiras rúas inaccesibles por seren estreitas e tamén por presentar un alto bordillo que impide discorrer dunha beira rúa a outra. E ademais, temos que ter en conta que esa é unha das principais rúas que dá acceso ao cemiterio municipal de Ribeira. E ademais, esa rúa adoece a día de hoxe, carece absolutamente de zonas verdes. Por tanto, o que pretendemos é un efecto dinamizador non só do propio barrio, senón tamén de toda a economía local. En primeiro lugar, o que pretendemos facer é que a rúa Cristóbal Colón sexa de sentido único, en sentido cara a zona do cemiterio municipal, unha actuación que permitiría manter todas as prazas de estacionamento que hai para evitar que as persoas que viven nese barrio se vexan reducidas as prazas de estacionamento onde deixar os seus vehículos, porque hai moitos edificios que a día de hoxe ali non teñen os seus garaxes. Pretendemos, ademais, gañar amplitude nas beiras rúas con accesibilidade, tamén ca plantación de zonas verdes e de árbores, e iso permitirá, por unha banda, reducir gases efectos contaminantes, e despois tamén, por outra banda, mellorar a calidade de vida da propia poboación, porque está demostrado que as contornas máis amables tamén teñen un revulsivo no efecto económico. Estou seguro de que unha vez se conclúa esa actuación, a zona verase revalorizada, non só os propios pisos, senón tamén os baixos comerciais. Por outra banda, pretendemos garantir a seguridade nun barrio que, como ben digo, ten unha alta densidade de poboación. Contémplase a renovación de todos os servizos, é dicir, auga potable, saneamento, pavimentación, pero tamén o reforzo de iluminación en toda a estrada e, por tanto, os veciños e veciñas estou seguro de que van apreciar unha actuación deste calibre. Dicir
que é unha actuación que lle solicitamos á Deputación da Coruña para unha subvención nominativa, e a necesidade urxente responde a criterios sociais, como acabo de decir, para garantir a accesibilidade universal, mellora das zonas verdes, e tamén da mobilidade de calquera persoa que necesite discorrer por esa rúa. E, ademais, evidentemente, agradecer a disposición da Deputación da Coruña a colaborar co Concello de Ribeira neste tipo de actuacións, porque, ademais desta actuación que pode superar amplamente os 300.000 euros, tamén hai que ter en conta de que acabamos de recibir prácticamente este ano, imos recibir da Deputación da Coruña 1.000.000 case 700.000 euros tamén para mellorar servizos básicos á poboación, e nese caso destinalo prácticamente o 90% dos investimentos que facemos nas parroquias está destinado a iso, non? Ao rural, servizos básicos, pavimentacións, auga e saneamento. Por parte dos grupos que desexen falar, ten a palabra o señor Suárez Puerta. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, a obra que se propón ven a ser unha modificación que, bueno, eu que son veciño do centro, nos últimos 30 anos naquela zona creo que non se fixo ningunha actuación, ou polo menos non teño memoria neste tramo concreto. Sí que na parte de abaixo se fixe unha plataforma única dende a igrexa hasta o cruce, pero dali para arriba, que eu recorde, nos últimos 30 anos non se fixo nada. É unha zona que actualmente é bastante oscura, ten, como se acaba de dicir, distintos problemas tanto nas beirarrúas como na estrada, que fan necesaria a súa actualización. A obra que se trae, o que propón é basicamente, é pasar de actualmente que non hai ningún árbol a ter cerca de 20, aumentar o que son as aceras hasta casi 4 metros nunha marxen e os 2,5 na outra, mellorar en xeral todos os servicios, alumbrado, as tuberías, etc. Tamén a creación de plazas de mobilidade reducida que actualmente creo, se non estou equivocado, que non existen naquela zona. Hoxe din unha volta por ali dos cerca de 30 locales comerciales que podería haber en funcionamento, xa digo, nunha arteria que está no centro de Ribeira, é unha paralela ao Concello. En casi calquera sitio que se vaya, a calle secundaria ao que sería Rosalía de Castro, esta sería a paralela, tería vida, tería un montón de negocios en funcionamento, e aquí nos encontramos con que actualmente só funciona basicamente un tanatorio, porque incluso o hospedaxe que hai ali ahora mismo se encontra pechado. Entón, a proposición basicamente o que busca, si me deixan facer a expresión, é que isto deixe de ser o camiño ao cementerio, que é o que moitamente comúnmente se chama a Costa do Cementerio, e pase a ser unha arteria principal de Ribeira e volva a ter a vida que debeu ter sempre, que os negocios volvan a abrir e volvan a funcionar. Sei que pola miña banda nada máis, moitas gracias, señor alcalde. Gracias, señor Suárez. Que en dado o Partido Barbanza Independente, señora Pouso Maneiro, ten a palabra. Ben, traes aquí a solicitud, sometes a aprobación a solicitude de unha subvención nominativa para a realización da obra, tal e como se explicaba aquí, mellora a accesibilidade na rúa Cristóbal Colón entre a rúa Lugo e a rúa Eduardo Pondal. Evidentemente, nesta obra vais a levar adiante tamén unha renovación de servicios e, dende logo, esperamos contar con ese apoio da Diputación. É un proxecto que inicialmente ascende a 267.964 euros, do que solicitamos que a Diputación nos aporte 214.371,98. Dende logo, de facerse, digamos que realidad a concesión desta subvención, vai a supoñer a realización desta obra unha mellora das condicións das infraestructuras que están, digamos que en toda esa zona, e vai a supoñer unha mellora da calidade de vida dos veciños residentes en ese barrio. Polo de agora, máis nada, moitas gracias. A Pouso, que en dado do BNG, señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde, boa tarde. Dentro do proxecto deste goberno de Reverter Ribeira, co obxectivo de contribuir ao benestar social e a revitalización local, tenemos aquí o proxecto para mellorar a rúa Cristóbal Colón,
Unha rúa con alta densidade de poboación e con enormes dificultades para transitar por ela, sobre todo para persoas de idade avanzada ou con mobilidade reducida. Este proxecto que facilitará a circulación peonil fomentará a inclusión e a accesibilidade universal. Contará cas seguintes melloras: reordenación integral da vía cun único carril de circulación, aparcamento en liña no lado dereito e ampliación das beirarrúas. Mellora dos servicios públicos, o que implica a renovación da rede de abastecemento de agua e saneamento. Reforzo da iluminación, por ser unha rúa moi utilizada polas persoas que acuden ao cementerio, e incorporación de áreas verdes e plantación de árbores. A magnitude e impacto desta actuación requiren unha colaboración interinstitucional para garantir o seu éxito. Por iso, é fundamental establecer un convenio coa Diputación da Coruña que permita acceder a recursos financeiros que posibiliten a execución deste proxecto, para a cual traemos agora esta moción para solicitar esa subvención nominativa. Nada máis, moitas grazas. Gracias, señora Rivadulla. Que do Partido Popular, señora San Pedro, ten a palabra. Gracias. Ben, pois dende o Partido Popular sempre estaremos a disposición de apoiar este tipo de proxectos constructivos, relevantes, revitalizadores para o noso concello, para o noso casco urbán neste caso, e a mellora da rúa Cristóbal Colón, pois dende a altura da rúa Lugo e ata a rúa Eduardo Pondal, pois será como non unha boa nova para a veciñanza de todo ese barrio e, por suposto, tamén para a veciñanza do municipio. É unha zona moi céntrica, é unha zona pola que se transita moito, andando ao cementerio, tamén en coche, porque eu, a verdad, que pola posición do meu garaxe, pois tamén a utilizo moito, e, efectivamente, pois creo que necesita dun cambio totalmente radical e que, efectivamente, pois nos parece moi positivo este proxecto que humanizará moitísimo máis a zona e que acompasará, pois, tamén a súa imaxe a todo o arredor, non? Que se foi, pois, tamén cambiando nos últimos anos. Podemos recordar, pois, esa paralela Rosalía de Castro que está, pois, cambiada dende arriba hasta baixo. Podemos falar da Rúa Lugo, podemos falar do monumento Eduardo Pondal, Curros Enríquez, todas esas adxacentes que están na zona, Ramón Aller, Padre Feijóo, Arzobispo Xilmírez, a Plaza da Amarella. En fin, nos últimos 30 anos, non sei, a parte de abaixo arreglouse, tamén hai que recordar unha parte moi importante, señor Suárez Puerta, que se fixo nos últimos 30 anos para esa rúa que foi a apertura que se fixo dentro do cementerio ata Blanco Amor, que recordemos que antes iban por un camiño de pés ali os veciños, que non se podían nin pasar. Creo que eso foi super importante para a Ribeira, creo que tamén a apertura dese vial da Xunta de Fafián Alcalde Fernández Bermúdez mellora tamén o tránsito de toda esa zona. E, bueno, creo que son accións, algunhas como a apertura esa do cementerio a Blanco Amor é máis antigua, pero, dende logo, supuxeron, pois, un gran beneficio para todo o barrio. En definitiva, agardamos, dende logo, que este proxecto de casi 300.000 euros pois sexa unha realidade gracias á Deputación da Coruña, que teña ben atender este proxecto como xa atendeu pois moitísimos outros, porque a mí non me doen prendas en decilo, igual que me houbera gustado, xa aproveito a oportunidade, señor alcalde, de que me houbese avisado da visita do presidente da Deputación para poder estar aquí, pois tamén agradecendo, como sempre fixemos, pois o traballo que fai polos concellos, porque cando viña e nós estábamos no goberno tamén sempre os avisábamos ao resto, e unha vez máis me gustaría reivindicar pois ese papel absolutamente desbotado que fan da oposición, pero, bueno, sin máis, agradecer pois a Diputación da Coruña si esta subvención vai adiante, porque, dende logo, será en beneficio de Ribeira e dos ribeirenses. Muchísimas grazas. Ben, pois creo que concordamos todos e todas en que esta actuación vai supoñer un revulsivo moi importante para esa zona do barrio prácticamente do monumento, esa rúa Cristóbal Colón. A verdade é que presenta ese estado de deterioro e que dende este goberno municipal queremos pois seguir impulsando melloras en actuacións básicas, non estamos falando de servizos como saneamento, auga potable, pavimentacións ou reforzos de iluminación que nesa zona son altamente demandados pola veciñanza, non? Desculpar a cifra que lles dei antes, que dixen que podía superar os 300.000 euros, efectivamente tiña razón a señora Pouso Maneiro, son 267.000 euros,
que achegamos entre o Concello de Ribeira un 20% e a Deputación da Coruña un 80%. Creo que é positivo este proxecto e a veciñanza tamén o vai agradecer porque vai a ver como a súa propia rúa pois mellora os servizos esenciais, pero tamén vai gañar en calidade de vida. Así que, bueno, agradecendo tamén a posición dos grupos, vamos a pasar xa a votar este punto quinto, que é a solicitude desa subvención nominativa para o proxecto de mellora de accesibilidade na rúa Cristóbal Colón. Votos a favor. Por unanimidade, moitísimas grazas. E pasamos xa ao punto número 6, que é a desestimación do recurso interposto ao acordo plenario do 27 do 11 do 2024 de liquidación do contrato de concesión do aparcadoiro da Praza do Centenario. Ben, para que as persoas que nos están escoitando teñan coñecemento e os grupos pois tamén así o puideron ver ao longo do informe do Tesoureiro Municipal, darlle algúns datos, non? Esta liquidación que facemos do contrato do aparcadoiro do Centenario comeza xa no ano 2005. É dicir, en 2005 o Concello de Ribeira concedíalle a esta empresa por un período de 50 anos a concesión da construción e xestión dese aparcadoiro. 5 anos máis tarde, no ano 2010, xa entraba en concurso de acreedores. No ano 2016, nunha fase de liquidación por resolución firme, unha sentenza judicial. En 2019 dábaselle inicio aos trámites de resolución desa concesión, basicamente porque a concesión que estaba habendo ata ese momento pois era prexudicial para os intereses do Concello e non se estaba prestando un servizo acorde ao que demanda a veciñanza. No ano 2020, no pleno, xa se facía efectiva esa resolución e no ano 2021 había unha recepción das infraestructuras. Ao longo destes últimos meses, dende que nos estamos no goberno, fixemos varias actuacións. En primeiro lugar, fixemos un proxecto para avaliar cales son as deficiencias técnicas desa infraestructura, basicamente porque ao longo deses últimos anos a empresa non estaba facendo o mantemento axeitado e non estaba prestando un servizo adecuado aos intereses da veciñanza e tamén como correspondería como concesionaria, non? Un proxecto que ascendía prácticamente a 900.000 euros. Tamén no ano 2024 xa licitamos e axudicamos o servizo de conserxería que permitiu abrir o aparcadoiro do Centenario dende o 1 de agosto ás 24 horas do día os 365 días da semana. Por tanto, agora mesmo temos un aparcadoiro dos máis baratos, o máis barato, perdón, de toda a comarca da Barbanza, un dos máis baratos de todo o país, pero ademais temos persoal atendendo durante as 24 horas e, por tanto, iso redunda nunha mellora da seguridade e da prestación do propio servizo para a veciñanza. Tamén, nese ano 2024, dábamoslle o inicio a esa liquidación definitiva por parte do Concello á concesionaria e para que nos esteamos poñendo negro sobre branco as cifras que estamos manexando, pois dicir que o Concello de Ribeira, en base aos informes técnicos que obran no seu poder, pois fixemos unha estimación para resolver esa concesión por valor de 1,5 millón de euros. Pois ben, esa concesionaria non está de acordo coa valoración que fixo o Departamento de Tesourería do Concello de Ribeira e, por tanto, presenta este recurso que hoxe imos votar. Máis alá da posición política que poida ter cada grupo, eu creo que hoxe, como Corporación Municipal, o que temos é que defender os recursos dos ribeirenses, entender que o que estamos facendo é mellorar a xestión dese aparcadoiro Centenario, mellorar todos os servizos que se veñen prestando, porque fixemos esa licitación e adxudicación da conserxería para que poida abrir as 24 horas do día. Tamén estamos facendo a mellora da impermeabilización da parte superior da praza, por tanto, para evitar que entren humidades e filtracións de auga, e tamén fixemos a adecuación de todos os aparatos, tanto de barreiras como de máquinas de cobranza, para que a veciñanza poida ter facilidades a hora de facer os seus pagos e que as barreiras funcionen correctamente, incluso con lectores de matrícula, non? Por tanto, creo que o que hoxe toca é defender tamén a posición que nos marcan os técnicos do Concello de Ribeira conforme a liquidación é por un valor de 1,5 millóns de euros en non atender esta interposición, este recurso que nos interpón a propia empresa concesionaria.
Por a miña banda nada máis, e doulle xa a palabra aos grupos. Señora Suárez Puerta, polo Partido Socialista, ten a palabra. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Ben, como calqueira persona faría na situación na que se encontra a outra parte, pois está establecendo todos os mecanismos habidos e por haber para intentar defenderse, eso entra dentro da normalidade. Polo tanto, tamén, desde o noso punto de vista, o normal é ter en conta o informe feito moi ben argumentado por parte de Tesorería, Intervención, Secretario Xeral e Técnico de Administración Xeral, que fa un informe perfecto no que se deixa claro, punto por punto, que non se debe atender a este recurso e que se deben desestimar as alegacións e, polo tanto, a nosa postura, como ben acaba de dicir o alcalde, entendo que debería ser a da maioría, poñernos do lado dos intereses de todos os veciños de Ribeira e despois, se se chega ao caso e isto acaba nun posterior procedimento judicial, pois xa será un xuiz que deba decidir pola nosa parte. Entendo que debe ser a parte que a postura que deberíamos adoptar todos, defender aos veciños de Ribeira e posicionarnos do lado dos técnicos do Concello. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez Puerta, ten a palabra a concelleira Pouso Maneiro. Gracias, alcalde. Ben, estamos a tratar neste punto o de posicionarnos frente a ese recurso de reposición que presenta Proinsa, que foi a adxudicataria no seu día da construción e explotación dese aparcadoiro que temos na Plaza do Centenario. Como ben sabemos, e xa todos estamos ao tanto, e así consta tamén no expediente toda a documentación, no ano 2010, despois de que este aparcadoiro había sido feito e xa había iniciado, digamos, que a súa actividade, pois declarouse e presentou o concurso de acreedores. A partir de aí veu unha administradora concursal quen estuvo xestionando esa instalación ao longo de todos eses anos. Como sabemos, despois de todo o que xa explicou o alcalde con toda esa recepción das instalacións que se fixo aquí no ano 21 e unha vez que o Concello puso en marcha, digamos que en funcionamento, asumindo ese servicio de atención de conserxería e atención da infraestructura do parking, entramos, digamos que na última etapa, que era a liquidación dese contrato. Para establecer a valoración da liquidación dese contrato, habíamos partido inicialmente desa valoración do custe das obras, habíanse descontado as amortizacións, habíase descontado todos aqueles impostos e cánones que a parte do Concello si se estuveron afrontando aí gastos como foi a enerxía eléctrica ou como foron pequenas reparacións para que a infraestructura pudera funcionar con un mínimo de condicións aceptables. E tamén a parte de descontarlle eses gastos, tamén se fixo unha valoración, como ben saben xa polo anterior equipo de goberno, do estado no que estaba esa instalación e cuantificar todas as deficiencias e o coste que tería subsanar esas deficiencias para que a instalación estuvera, digamos que en un estado aceptable de mantemento. Esas valoracións ascendían a 892.000 euros e, aparte deso, descontábamos tamén pois o importe, digamos que das cuantías que habían estado obtendo como digamos que como beneficio a favor da administradora concursal mentras esa instalación estuvo sendo xestionada, dende que habíamos firmado esa, digamos que aceptado esa recepción no ano 21. Feitas todas estas contas, pois Proinsa non está de acordo con elas, evidentemente vai a defender os seus intereses. Cuestión distinta é que teña fundamento para estas alegacións que presenta. E tal como se desprende dos informes feitos polos técnicos, informes ademais conxuntos tanto da área de Secretaría, Contratación como Intervención e Tesorería, eu creo que as cousas, os puntos aquí están medianamente claros. Hai unha discrepancia no momento de coller as fechas para ese cálculo de intereses de demora, que a empresa pois di que debemos de coller a fecha do ano 2016, que é cando a administradora concursal entra, digamos que na fase de liquidación, cando o Concello recolle a fecha do ano 2021, que é cando realmente nos facemos, digamos que a
a recepción da instalación. Outra das cuestións que está aquí tamén en controversia, que ascende a máis de 90.000 euros, é a fianza que tiñan que ter depositado para garantir, digamos, que o bo funcionamento da instalación e que no seu día pois non consta que se houbera depositado, co cual evidentemente pois detraese dese importe, porque se entende que, digamos, ou entendemos que ese contrato, se non chega a término e non se levou digamos que a súa conclusión, a data de finalización pois foi por fallo, dende logo, da concursal, non por fallo do Concello. E despois hai outras cuestións como son que tamén recurren contra a valoración feita polos técnicos por esas deficiencias que ten a instalación, que alegan que, bueno, pois que habería que cuantificalas, non están de acordo, e que habería que cuantificalas tamén unha vez que se efectúen. Acreditan que esas deficiencias incluso poden ser culpa de obras que estuvo a realizar o Concello, cando realmente o Concello nesa plaza que está en superficie non actuou en todos estes anos atrás, sino que, como vostedes ben saben, as obras empezaron este ano. Polo tanto, entendemos que estes informes están, bueno, pois entendemos que son correctos, entendemos que debemos defender os intereses municipales e, polo tanto, vamos a votar a favor desta proposta. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Quenda do Bloque Nacionalista Galego, señora Betanzos, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todas e a todos. Hoxe estamos aquí para facer valer os intereses do noso Concello, fronte aos intereses de todos os ribeirenses. Hoxe abordamos un asunto como é desestimar unhas alegacións para salvagardar os recursos económicos do Concello, é dicir, de toda a veciñanza fronte a unha empresa que sumiu unha infraestructura clave como é o aparcadoiro da Praza do Centenario nunha situación de abandono. A empresa Promociones Inmobiliarias del Pisuerga S.A. foi adjudicataria da concesión para a construción e xestión dese aparcadoiro no ano 2004, pero non só incumpriu coas expectativas e obrigas contraídas, senón que deixou un servicio deficiente e unhas instalacións que, lonxe de mellorar ao día a día da nosa veciñanza, converteron o aparcadoiro nun problema máis para a Ribeira. Non podemos esquecer que esta concesionaria entrou en concurso de acreedores xa en 2010, deixando entrever unha xestión económica cando menos dubidosa. A súa incapacidade para cumprir co contrato levou ao Concello a intervir, a recuperar a xestión directa da instalación e a aprobar un proxecto técnico para reparar as múltiples deficiencias detectadas. O que debería ser un espazo moderno, seguro e eficiente, acabou sendo unha infraestructura deteriorada que precisou da actuación inmediata desta corporación. Agora, dende a nosa chegada ao Goberno, esforzámonos dende o primeiro día para municipalizar co obxectivo de rebaixar as tarifas, sendo o aparcadoiro máis barato de toda a comarca e un dos máis baratos de Galiza. Tamén modernizamos o equipamento tecnolóxico e estamos realizando obras para acabar coas humidades e as filtracións de auga. A empresa presentou un recurso de reposición contra o acordo plenario que liquida o contrato de concesión, pero preguntámonos, con que legitimidade veñen agora a exixir despois de anos de mala xestión e abandono? Acaso non é deber desta corporación defender os recursos públicos, garantir os nosos espacios que estean ao servicio da cidadanía e que non queden ao capricho de quen non foi capaz de cumprir co seu compromiso? A nosa obriga é clara, protexer os intereses do Concello e dos nosos veciños e veciñas. Non podemos aceptar que quen contribuiu a que o aparcadoiro da Praza do Centenario caese nun estado crítico, agora pretenda poñer trabas á súa recuperación e mellora. Desestimar este recurso non só é un acto xurídico, é unha defensa firme da boa xestión pública, do respecto polos bens municipais e a responsabilidade cara á Ribeira. Estamos aquí para garantir que este espazo, que é de todos, volva a ser útil, moderno e seguro.
Por todo isto, defendemos con contundencia a decisión tomada neste pleno e reiteramos o noso compromiso coa mellora continua dos servicios públicos, co rescate efectivo deste aparcadoiro e coa protección de recursos que pertenecen a toda a veciñanza. Ribeira merece xestións responsables e infraestructuras á altura da súa xente. Seguiremos traballando por iso con transparencia e determinación. Moitas grazas. Betanzos. Quenda do Partido Popular. Señora San Pedro, ten vostede a palabra. Gracias, señor alcalde. Ben, pois trabas a recuperación e mellora, decía a señora Betanzos, boa xestión pública, aparcadoiro máis barato. Bueno, mire, nos levamos aquí xa moito tempo denunciando o xeito de proceder co tema da recuperación do aparcadoiro do Centenario. Eu creo que xa é coñecido por todos as discrepancias, as múltiples discrepancias que mostrou este grupo en diferentes ocasións sobre a actual xestión do aparcadoiro, sobre os continuos dispendios económicos nunha infraestructura que xenera pérdidas e sobre todo a pouca dilixencia que este goberno municipal, eu digo, este goberno municipal si tivo sobre un feito que se podía haber resolto de outra maneira. Levamos avisando moitísimo tempo, creo que non se afrontou este tema xudicial coa seriedade coa que había que enfrentalo. Creo que este trámite xudicial que ven derivado ademais de un rescate que está sin pactar, porque ademais de estar sin pactar, pois eu creo que nin cos propietarios, nin cos administradores concursais, seguimos sin saber se se falou con alguén, señor alcalde, lle preguntamos 40.000 veces de todos os xeitos e das maneiras e seguimos sin ter ningún tipo de resposta. A min encántame que cada vez que traemos aquí este tema falan de que hai que ter unha postura unánime, unha postura de consenso, unha postura de unidade. Eu esa postura de unidade só a vexo en vostede cando vimos aquí a un pleno, porque para o resto de cousas a súa postura de unidade pois é a mesma que dixen antes que do presidente da Diputación ou calqueira outro evento que haxa deste Concello no que a postura de unidade, de consenso, de diálogo, de transparencia brila pola súa ausencia. Polo tanto, nós xa votamos que non no seu día a liquidación deste contrato. Creo que non podemos votar a favor porque xa dixemos que non estábamos de acordo en como se tiñan feito as cousas. Estamos gastando cartos sobre unha infraestructura que, como dixen, dá pérdidas, polo tanto, gastamos para perder e de entrada temos pois eses casi 2 millóns de euros que van a dedicarse a un rescate que non sabemos se vai a ser de 2, se vai a ser de 3, se vai a ser de 4 e se isto vai a ser pois a festa do endebedamento co que estamos a vivir. De verdade que eu creo que este é un paso máis do que xa viñamos advertindo, decía o señor Suárez Puerta, por suposto que a outra parte ten todo o dereito a defenderse, e agora temos un recurso de reposición, esta é a antesala para ter un contencioso que veremos como vai a terminar. Nos advertíamos que este problema era un problema xudicial, é un problema económico, e vostedes tiraron para adiante. Advertimos moitas veces de que isto se podía concesionar e decía vostede, sí, a ver quen quere esta concesión. Vostede é o alcalde, vostede é o goberno, busque vostede recursos e busque vostede, ao mellor se hai alguén que está interesado nesta concesión. Pero buscouse outro xeito de facer as cousas co tema do aparcadoiro do Centenario, porque o único que sabemos é que vamos a gastar recursos, insisto, nunha infraestructura que dá pérdidas cando esos recursos se podían adicar a outros temas como o polígono industrial, que pasou de ser unha prioridade en este pleno a ser absolutamente algo invisible. Ni está, ni se le espera, ni nada sabemos de un tema que era prioridade número 1 para o noso Concello. Por lo tanto, eu creo que este proceso de risco que tomaron dende o grupo de goberno, dende o goberno municipal, leva a 2 millóns de euros, leva pérdidas, leva a falta de acordo nin coa propiedade, nin coa oposición, e, polo tanto, nós levamos moito tempo denunciando este proceder por parte do señor alcalde do grupo de goberno e non vamos tampouco agora a apoiar pois algo que vimos rexeitando durante moito tempo. Nada. Grazas, señora San Pedro. Ben, din que vostedes levan reiterado moitísimas preguntas, 40.000 veces, cal é o noso traballo e que estamos facendo co aparcadoiro. Dígollo claramente, o noso modelo foi municipalizalo para reducirlle os prezos e poñer unha xestión acorde ás necesidades dos veciños e das veciñas de Ribeira. A día de hoxe
aínda me falta cal é a posición do Partido Popular para ese aparcadoiro. Dalo en concesión, a que prezo? A que prezo? Para poñer unha hora de aparcadoiro a canto? A máis de 2 euros. Sí. É dicir, claro, o seu prezo, efectivamente, o seu prezo era 3 euros e pico por 2 horas. Agora mesmo está 2 horas a euro e medio. Efectivamente, claro, vostedes queren concesionalo. Xa vimos que resultado daba concesionar ese aparcadoiro do Centenario. Fracaso absoluto. Unha concesión ruinosa, que a empresa non prestaba os servizos axeitados, non se abría 24 horas, o Concello non recibía as tasas correspondentes, tiñamos que sufragar a iluminación, explicoulle perfectamente a señora Pouso Maneiro, é dicir, o Concello facíase cargo de moitísimas responsabilidades que tiña que estar a propia concesionaria ocupándose delas, para que? Para non ter un servizo axeitado ás demandas da poboación, pero eu espero que vostedes digan públicamente cal é o seu modelo. O seu modelo é privatizar un aparcadoiro para poñer prezos inasumibles para a poboación e tamén para as persoas que compran no noso comercio local. Por tanto, os dous modelos son claros. Un modelo claro é o da privatización que vostedes xa practicaron cando estaban no goberno e viuse o resultado que daba, e outro modelo diametralmente oposto é a municipalización que sí, efectivamente, municipalizámolo para baixar as tarifas como prometemos. Efectivamente, agora mesmo hai un aumento de usuarios, hai máis demanda dese aparcadoiro e cando acabemos coas filtracións de auga que estamos atallando na praza, na parte superior, cando se poñan en marcha todos os sistemas de barreiras, efectivamente, terá unhas altas prestacións que hasta este momento non viñan tendo. Igual que o servizo 24 horas con persoal ali traballando para calquera veciño ou veciña, para calquera tipo de problema que poida dar a tecnoloxía ou incluso para mellorar esa seguridade que hai nese aparcadoiro. E despois, bueno, xa non llevo a entrar en este tipo de guerras co polígono industrial, pero simplemente me gustaría darlle dous datos para que a xente tamén que a poida escoitar coñeza a realidade, porque vostede di que neste Concello o Goberno Municipal non fai absolutamente nada. Oiga, é que vostedes estiveron aquí 40 anos ininterrumpidos. Hai 0 metros de chan industrial en 40 anos de gobernos de Partido Popular, case todos eles con maiorías absolutas, e que cando chegamos ao goberno tivemos que facer as expropiacións definitivas, o proxecto de urbanización, é dicir, e ademais a ninguén se lle deu conta de que había un par de metros en terreo da Pobra do Caramiñal. Se iso non estivera feito así, pois xa estaría o polígono máis que en marcha. Evidentemente, agora deses erros temos que ir solucionando todas esas deficiencias para poñer a Ribeira un polígono industrial onde asentar empresas e evitar que sigan marchando, que vostede outro día, por certo, visitaba unha empresa que tivo que marchar por falta dese chan industrial. Pero como non é o caso que nos toca, é que agora é o aparcadoiro do Centenario, se vostedes deciden facer esa deixación de funcións e non defender os recursos de todos os veciños e veciñas, alá vostedes coa súa conciencia e tamén co seu posicionamento. Efectivamente, é lexítimo, non digo que non, pero evidentemente creo que os veciños e veciñas de Ribeira elixíronos para defendelos por riba de todo e tamén para defender os seus intereses, neste caso económicos, para evitar que unha empresa leve unha liquidación que non lle corresponde, non? Pasamos entón xa a votar o punto número 6, que é a desestimación deste recurso de reposición interposto ao acordo plenario do 27 de 11 de 2024. Votos a favor? 11. Votos en contra? 10. Ben, pois queda aprobado por 11 votos a favor e 10 en contra. O punto número 7 é a solicitude de renuncia a compatibilidade do traballador Miguel Ángel Vidal Lojo, para que as persoas que nos escoitan dicir que é un traballador do Departamento de Museos. O 27 de xullo de 2020 recoñecíaselle por este pleno municipal a compatibilidade para prestar os seus servizos en ámbito arqueolóxico, e agora mesmo o que solicita é esa renuncia a compatibilidade, por tanto, destinarse ao 100% ao Concello de Ribeira. Grupos que desexen intervir? Non? Pois entón pasamos... Sí, señora San Pedro, ten vostede a palabra.
Sí, simplemente para aclarar que xa sei que non é o tema, pero decirlle que lle salirán moi barato o aparcadoiro aos veciños, Señora San pero Pedro, cos non cartos ten a que vai a palabra. gastar no Señora que venda San aquí en Pedro, diante non ten- vai a salir Señora bastante San Pedro, caro. ten unha chamada á orde. Por favor, céntrese nos temas cando lle corresponda. Ben, pois, se non hai intervencións a este punto, pasamos a votar a solicitud de renuncia da compatibilidade de Miguel Ángel Vidal Lojo. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Moitísimas grazas. E pasamos xa ás proposicións. A primeira delas é a presentada polo Partido Popular, por don Alejandro Vidal, sobre a Casa da Cultura de Castiñeiras. Ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Presentamos esta moción sobre a Casa de Cultura de Castiñeiras. Unha vez máis, os veciños e veciñas da parroquia de Castiñeiras constátanos como o actual goberno tripartito, que se presentaba como o gran valedor e salvador das parroquias e defensor do benestar dos seus habitantes, demostra lamentablemente que a súa prioridade é a inauguración de proxectos que forman parte da herdanza, da que só falan no seu senso máis negativo, máis que o mantemento e a mellora das infraestructuras xa existentes. Este feito faise evidente cando analizamos a situación da Casa de Cultura de Castiñeiras e a súa contorna, onde se atopan tamén a igrexa da parroquia, un espazo de uso común e de gran relevancia social, pero que, actualmente, presenta un preocupante estado de deterioro debido á falta de mantenimento que clama ao seu. Así mesmo, de maneira xeral, enumeramos o estado no que se atopa o lugar. A rampa de acceso ao adro parroquial, na súa marxa esquerda, leva casi un ano sen baranda de protección. No seu lugar está colocadas unhas vallas de obra para evitar posibles accidentes, pero a situación continúa sin resolverse nunha baixada con moita pendente, o que supón un perigo adicional. Se nos trasladamos á marxe dereita, atopamos a beira-rúa coberta de verdello, o que nos días de choiva a converte nunha auténtica pista de patinaxe en determinados tramos, poñendo en risco a seguridade dos peóns. Por outra banda, na Casa de Cultura hai un árbore que as súas ramas levan apoiadas sobre o tellado dende antes do verán. Os días de vento xa provocaron a rotura de algunhas tellas e, de seguir así, poderase acabar sucedendo filtración no interior do edificio. Pero isto non é todo. O merendeiro que se atopaba na parte traseira desapareceu. Descoñecemos se foi retirado polo Concello ou se trata dun acto vandálico. Ademais, os días no que se celebra algún acto, o aparcadoiro convértese nun auténtico caos. Despois de enumerar todas estas carencias, traemos ao pleno a seguinte proposta. Número 1. O arranxo inmediato da varanda da rampa da igrexa e a limpeza da beira-rúa para eliminar o verdello, dado que aínda quedan días de choiva, como o de hoxe, por exemplo. Podar a árbore que se encontra apoiada no tellado da Casa de Cultura e o arranxo das tellas que estean rotas. Colocación do merendeiro da parte traseira para que os días do bo tempo se poida utilizar. E como último punto, iniciar os contactos co propietario da finca anexa á Casa da Cultura e ver a opción de chegar a un acordo para o seu uso como aparcadoiro público. Moitas gracias, nada máis. Gracias, señor Vidal. Polo Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Ben, a ver se me consigo explicar porque estou un pouco descolocado. Menos mal que hoxe non estaba nas verzas, porque se chego a levantar a man con vostedes, 6 millóns de euros e hubiera costado a Ribeira isto, O sea, están defendendo as contas de Ribeira daquela maneira. 4 millóns que se reclaman por parte do recurso, máis os intereses do ano 2017, casi nos vamos a 6 millóns de euros. Menos mal que hoxe non estaba un pouco despistado. Chego a estalo e mi madriña a que liamos aquí nun momento. Por favor, pero hagan el favor, hombre, que no les cuesta tanto. Pero de verdad. Pero... Por favor, non entren en diálogos cruzados. Señor Suárez Puerta, poida. Es que nadie está... Señora Barreiro, por favor. Están ellos interrumpiendo sistemáticamente. Prosiga, señor Suárez. Y después se ofenden. Es increíble. Por favor, esto es una falta de respeto. Vamos a ver. Unha silla de rodas, por favor, señor Barreiro, me deixa seguir. Xa lle dixen moitas veces, xa sei que lle costa, pero por favor. Eu nunca interrumpo, non me saca. Ai, bueno, se usted lle fai ilusión, se esa educación da que se queixaba outro día, por favor, señora. Señora Barreiro, por favor, non entren en diálogos. Non me obriguen. A ver, por favor, non. Un segundo. Señor Suárez, perdón. Imos ver. Esta actitude de interrupcións constantes está pasando pleno sí e pleno tamén. Eu creo que é lamentable a imaxe
que estamos dando a cidadanía de Ribeira. Non todo o mundo, porque hai aquí grupos que non interrompen nunca. Agora ben, é constante as interrupcións pola súa banda cada vez que se nomean cuestións que non lles gustan. Creo que estamos sendo bastante ecuánimes a hora da interpretación do Regulamento Orgánico Municipal cando vostedes se poñen a falar de outros temas que non teñen nada que ver, non interrumpo a quenda do Partido Popular. É dicir, se vostedes queren que apliquemos o regulamento de maneira taxativa, podemos facelo, pero entón non poderán presentar o número de iniciativas que moitas veces presentan, teremos tamén que interromper o número de veces que vostedes, pois cada vez que din algo sobre un tema que non ten que ver co punto que se está tratando, pois terán que interromper tamén e quitarlle a palabra. Evidentemente, iso non é algo que quero facer, pero que é lamentable que día sí e día tamén eu como alcalde vos teña que chamar a atención ao grupo do Partido Popular por interrupcións continuas. É dicir, temos que levar os plenos da mellor maneira posible. Non por nós, senón pola representación que estamos facendo das veciños e das veciñas de Ribeira. Polo tanto, eu o que lles pido é respeto. Entón, se somos capaces, porque somos representantes públicos e temos que ser exemplares para quen nos está vendo e sobre os asuntos que estamos debatendo, por tanto, pido ese respeto ás palabras de quen está no uso da palabra, na quenda de palabra. Por tanto, rogaría que non entren en diálogos cruzados e que, por favor, intenten atinxir o tema que estamos falando. Evidentemente, a pesar de que poida haber algúns comentarios que poidan sobrepasar ese tema, non? Polo tanto, espero que como grupos teñamos altura e podamos facer os plenos da mellor maneira posible. Xa digo, non por nós, senón pola representación que ostentamos da cidadanía de Ribeira. Señor Suárez, pode continuar. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, gustaríame que constara en acta que a señora Barreiro me sacou a lingua antes de cara a próxima aprobación no pleno próximo. Así como tamén, bueno, o señor Vidal, ben, eu non sei se non se enterou de os cartos que se aprobaron no POS tanto este ano como o anterior de cara a Castiñeiras, ou, bueno, recordo que vostede estuvo en algunha das cousas que fixemos en Castiñeiras como foliadas das amas de casa, levar charangas en Entroido ou en Navidad, ou non sei se participou nas rutas de turismo que se fan desde Castiñeiras hasta Aguiño. Bueno, a ver, a verdad que eu desconozo como baixaba antes unha persoa en cadeira de rodas pola costa da que me fala vostede, pero penso que dificilmente de forma autónoma. A rúa, sí, está en encontrase mal, negalo é negar a maior, e evidentemente todo o que está pedindo ten sentido. E penso votarlle a favor, nada máis, moitas gracias. Que han dado o Partido Barbanza Independente. Señor Mariño, ten a palabra. Señor Vidal, mire usted que me venga a decir, usted a mí los problemas de Castiñeiras me va a permitir decirle que soy tan conocedor de Castiñeiras como usted. Mire usted, me enumera una serie de deficiencias como si fuera usted el descubridor del nuevo mundo, pues lógicamente es muy loable por usted hacer estas mociones, pues le toca ejercer de oposición o intentar hacer oposición, al igual que yo, por supuesto, haría en su lugar. Miren ustedes, mire usted, desde que usted se dejara ver por este concello, este grupo político, el Partido Barbanza Independiente, ya trajo a este pleno vía moción la adquisición del local que limita con la iglesia y el colegio. Moción que ustedes en su día votaron en contra y que no le quepa la menor duda que de momento, si no me falla la memoria, seguiremos ahí. Las oportunidades, los disparos, como dije yo en aquel pleno, se dan en el momento adecuado. Me habla usted de la barandilla de protección, está bien que se acuerde, pero mire usted, en esa barandilla ya adelanto que está en fabricación y propuesta mucho antes de que usted haya traído esta moción. Pero supongo que usted también entenderá que todo tiene un gasto y unos trámites, y esa ubicación tiene un problema a mayores, señor Vidal. Pues no sé si se ha dado cuenta o si ha pasado usted por ahí o si la moción se la han redactado, pero
esa acera también tiene, para colocar esa barandilla, como usted dice, tiene un terraplén bastante pronunciado. Y el adelanto que ese terraplén también es una propiedad privada. Esto viene a colación que no es todo tan fácil como colocar una simple barandilla que se colocará, como ya le he dicho anteriormente, y en acero inoxidable, que ya está lista. Pero hay que hacer una base en ese terraplén, de ahí el retraso. Pues estábamos pendientes también, como hay que hacer esa base y el orzamento era importante, estábamos pendientes de la aprobación de los orzamentos municipales. Me habla de la adquisición de la finca anexa a la Casa de Cultura, me parece muy bien, aunque ya le repito que este grupo, el Partido Avanzada Independiente, prioriza la adquisición de esa parcela anexa a la iglesia y al colegio. Pues sería, como ya he dicho en su momento, una compra interesante porque sería un vial importante de acceso a la parroquia, un espacio para las fiestas de verano, con lo cual dejaríamos de pagarle una vez más aportos y aparcamientos, etc. Me habla del tejado. Mire usted, le doy la razón, que hay que arreglar el tejado, y he visto claramente que habían caído bastantes tejas ahí. Hay que podar lo que moleste, lógicamente, como en todas las acciones en esta vida. Pero, señor Vidal, no sé usted y su grupo, pero este gobierno del Partido Avanzada Independiente, las casas y las obras no las empezamos por los tejados. Las obras empiezan primero por dentro, desde abajo, con la cimentación. Y como concejal de Servicios Sociales, me preocupa también lo de dentro, y es dotar de más potencia eléctrica para que se pueda usar la calefacción correctamente. Pues se están quejando la gente que usa el inmueble por la falta de calefacción y a veces el salto del automático, el salto del diferencial por el tema eléctrico. Por lo tanto, está bien el tejado, pero también hay que empezar desde abajo. Ya veo que usted no ha pisado por allí Castiñeiras y esa zona. Después me habla usted de la colocación del merendero. No se preocupe, se ha retirado, pues estaba, digamos, finamente dicho así, ligeramente podrido, y no vaya a pensar que se ha podrido por condiciones climatológicas desde que estamos gobernando nosotros por arte de bobilis. El merendero ya llevaba bastante mal en el momento que llegamos nosotros y se ha retirado. Pero como dice alguna persona de su grupo, una cosa es predicar y otra dar trigo. No se preocupe usted, señor Vidal, que el merendero se colocará y si un día le coincide pasar por allí lo verá puesto, colocado. En definitiva, no se preocupe, pues usted, nosotros seguimos trabajando por y para Castiñeiras, al igual que con todas las parroquias, con los medios que tenemos y con las deudas que ustedes nos han dejado. Castiñeiras está en buenas manos y suelo estar bastante pendiente, tanto o más que usted. Nada más, muchas gracias de momento. Muchas gracias. Gracias, señor Mariño, que do Bloque Nacionalista Galego. Señora Rivadulla, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bien, señor Vidal, que desde ese grupo nos fale do mantenimento e da mellora das infraestructuras xa existente, demostrarnos dúas cousas. Unha, que usted non está enterado como chegaron a nós o mantenimento da maioría dos edificios públicos, incluído este no que estamos neste momento, o que queren engañar a xente porque digan usted que se facía no mantenimento da Casa de Cultura de Castiñeiras e no seu entorno antes de chegarnos ao goberno. Empecemos pola baranda de protección. Esta baranda está xa feita, hai un sol, pero non se pode colocar debido a que dixo o señor Mariño, porque o terreno non está en condiciones para soportar esa estrutura e hai que arreglar, hai que facer obras para poder poñela. Sobre o merendeiro, hubo que sacalo, por lo peligro que eu chamei aos responsables de obras e dixéronme que ese merendeiro, cando se sacou, estaba completamente podre e que era un peligro. Se repondrá cando chegue o momento. De todas formas, imos apoiar a súa moción, como facemos todas as que supoñen un beneficio para a veciñanza, polo que estudiaremos a posibilidade de arreglar todos os desperfectos que usted nos di. Nada máis e moitas gracias. Rivadulla, que de réplica, señor Vidal, ten vostede a palabra. Ben, vamos por partes. Bueno, en primer lugar, señor Puerta, eu en ningún momento na miña emenda non vi mobilidade reducida. A xente que esvara é xente que camiña perfectamente como a miña, como a vostede. Está ben que vostede nombre iso, porque tamén ten razón de que é unha costa na que non pode ir un vehículo de mobilidade reducida por ali. Señor Mariño, que vostede diga que visita máis Castiñeiras que min, home, un pouco de risa sí que me dá, perdóneme, porque ali temos
2 locales de hostelería. Eu vou tomar café a menudo por ali. A vostede non a vexo. Hai unha tenda. Hai un estanco. Eu visito a menudo. Vou de compras ali. Vostede falo por ali e nin o ven pasar. Si, no coche, que me saludou outro día. No coche, sí, pero tamén paso por Aguiño. Pero lle podo dicir a vostede que vivo máis tempo en Aguiño que a min. Que, bueno, que a vostede, perdón. Que vostede diga, cando vostede viña aquí, que ahora os gastos, que non sei que, vostedes, eu entrei este ano nesta corporación, nesta legislatura, pero si fixe unha cousa, que foi virar a hemeroteca. E vostede, día tras día, non sei que agora faltan cartos, pero día tras día, cando falaba de Castiñeiras, pedía comprar a finca, cousa que eu non fago, eu traio realidades. Sabemos que é unha finca moi cara, pero que está xusto pegada a Casa de Cultura, como vostede saberá, é dunha promotora. E podes chegar a un acordo para intentar aparcar nela. Xa deixa pasar vehículos polo primer tramo, pero esa finca chega hasta ao final, hasta onde está o cruce que vai dar a carretera principal. Se non o sabe, digo eu. Son máis de 5.000 metros cuadrados, señor Mariño, de finca. E podes chegar a un acordo para aparcar en ela, non comprala. Non comprala, en ningún momento se nombrou aquí comprar. Así que non veña darme a mí leccións da miña parroquia, que estou a diario en ela, porque eu vivo ali. Señora Rivadulla, vostede di, claro, que colleron isto, pero tamén entrei agora. E cando se entra nun traballo, o normal, é que o primer día o xefe dixa, é que o de atrás deixou no mal. O segundo día diralle vostede, é que o de atrás deixou no mal. E ao terceiro día, como usted non se poña a traballar, sabe que lle di o xefe? Colla a porta e váyase. Eu aquí vi para traballar. É o que estou facendo. Vostedes parece que o único que saben facer é isto estaba mal, isto non vou mirar, porque isto era culpa do PP. Non. Colleron 4 anos para cambiar as cousas, como vostedes decían. Cámbienas. Eu non tuve esa oportunidade. Cando a teña, tranquila, que o intentarei facer. E non lles botarei a culpa. Poñereime a traballar, que é para o que estamos aquí, para servir aos veciños. Así que un pouquiño de por favor, que os pecados do pai, como decía unha vez un bo home, non son os pecados do fillo. Eu son o fillo que entrou novo aquí. Agradezo, señor Vidal. Agradezo a todos que voten a favor desta moción. Por nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Vidal. Ben, pois vamos pasar á votación desta proposición sobre melloras na Casa de Cultura de Castiñeiras. Votos a favor? Ben, pois aprobada por unanimidade. E pasamos á novena, que é unha proposición presentada por dona Isabel Barreiro Rego sobre a adhesión á Rede Galega de Teatros e Auditorios. Ten vostede a palabra. Moitas gracias, alcalde. Antes de nada, teño que facer unha puntualización, que non lle digo a vostede que non teña toda a razón do mundo, pero hai que ser ecuánima a hora de aplicar o reglamento con todos os grupos. E tampouco se pode mentir á cara nin a este grupo, nin a toda a veciñanza de Ribeira, dicíndonos que a concelleira Tania estaba operada cando logo se presenta aquí no pleno. Entonces, si pide respeto, por favor, pido para todo o mundo. Por favor, no, vale? unha cuestión. En ningún momento dixen iso. Dixen que está... Dixo nolo aquí. Dixo, señor alcalde. Vamos a ver. Ei, no, perdón, Tania. Tranquila. Dixo vostede, señor alcalde. Señora Barreiro, creo que coas enfermidades de calquera persoa non se debe xogar. Eu non estou xogando, creo que non se debería xogar. As palabras que vostede Perdón, dixo aquí. señora Barreiro, perdón. Vostede dixo aquí. No, señora Barreiro, ten unha chamada a orde, por favor. Creo que son cuestións que exceden deste salón de plenos, que vostedes xoguen coa saúde de calquera persoa dos que estamos aquí. Non vou permitir que en ningún momento se poña en cuestión que unha persoa, un concelleiro ou concelleira, ten que faltar por unha cuestión médica. É unha cuestión... Señora Barreiro, por favor. Señora Barreiro, voulle chamar a segunda vez a orde, por favor. Ben. Imos ver. Volvolle a repetir. Creo que do debate político, señora Barreiro, ten a segunda chamada a orde, sabe perfectamente que pase...
Ben, pois facemos un receso de 5 minutos. Espero que se calmen un pouquiño os ánimos. Pero xa digo que non debería entrar en política calquera tipo de circunstancia de saúde. Volvemos en 5 minutos.
Ben, vamos a continuar a retomar este pleno ordinario do mes de febreiro. Pedirélle aos grupos, a toda a Corporación Municipal, que, por favor, manteñamos o ámbito persoal lonxe desta sesión plenaria. Aquí estamos a traballar polos veciños e veciñas de Ribeira e, por tanto, as actuacións que aquí fagamos, todo canto digamos, que, por favor, se circunscriba a estricto debate político e non o circunscribamos nunca a ámbitos persoais. É unha petición que lle fago a todos os grupos e a todos os concelleiros e concelleiras que integran esta corporación municipal. Ben, para continuar, estamos no punto 9, que é a proposición presentada por dona Isabel Barreiro Rego sobre a adhesión á Rede Galega de Teatros e Auditorios. Por favor, ten a palabra. Gracias, alcalde. O pasado 15 de xuño do 24, o Auditorio de Ribeira abría as súas portas, gracias a un traballo non sen escollos no camiño feito polo anterior equipo de goberno. Un auditorio no que se iba a facer unha programación á altura do edificio que se estaba inaugurando. Un edificio que nace para ser un referente cultural, un lugar para acoller a cultura, a arte, a danza e a música. Un espacio de disfrute para a xente que responda aos anhelos culturais da veciñanza de Ribeira. A colación de todo isto, a Rede Galega de Teatros e Auditorios foi constituída pola Xunta de Galicia en 1996 coa intención de impulsar e espallar polo territorio as artes escénicas e musicais, con especial protagonismo do teatro e das compañías galegas. A xestión da rede corresponde á Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude a través da Axencia Galega de Industrias Culturais, que confinancia as actividades cos concellos e as entidades xestoras dos espacios asociados. Unha rede que está diseñada como unha fiestra á cultura de carácter totalmente voluntario e non vinculante e que abre un abano de posibilidades culturais máis aló do que temos agora. Unha rede que, despois de case 30 anos de traxectoria, podes afirmar que a Rede Galega de Teatros e Auditorios se ten consolidado como principal circuito para a exhibición da produción escénica galega de carácter profesional, cunha programación estable e atractiva que cada ano percorre toda Galicia, atraendo cada vez máis público. Durante o primeiro semestre do 2025, a Rede Galega de Teatros e Auditorios ofreceralle ao público 42 concellos un total de 343 funcións de teatro, de música, de danza, de circo e de maxia da man de 127 formacións artísticas galegas na súa meirande parte. Así, de xaneiro a xuño poderán verse 288 funcións de teatro, 26 de danza, 17 de circo, 3 de maxia e 16 concertos. Ademais, neste primeiro semestre, a Rede Galega acollerá algunhas das agardadas novidades da temporada escénica, como poden ser estreas a cargo de Teatro do Noroeste, Ibuprofeno Teatro, Iria Piñeiro, Isabel Risco, Daniel Rodríguez, Marta Alonso Tejada, Morra o Conto, Paula Quintáns e Julia Laporte. Nesta rede encontrase cidades como Carballo, Vila García, A Coruña, Ames, Arteixo, Boiro, Cedeira, Cee, Ferrol, Muros, Narón, Noia, Negreira, Oleiros, Ortigueira, Sada, Santiago de Compostela, Vimianzo, Burela, Foz, Lugo, Monforte de Lemos e Ribadeo, entre outros. Polo tanto, parecenos moi acaído traeros esta proposta con ánimo de ampliar as posibilidades culturais para ofrecer á veciñanza, pero tamén me gustaría aproveitar para dar voz a todas aquelas queixas que nos fan chegar para mellorar o sistema de acceso a entradas no novo auditorio, xa que podemos disfrutar dun espacio totalmente novo, pero tamén debemos usar recursos para mellorar ese tipo de incidencias e dar un servicio de calidade. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta a seguinte proposición. Solicitamos que o Goberno local de Ribeira se adira á Rede Galega de Teatros e Auditorios para ampliar a oferta cultural como xa o fixeron numerosos concellos de Galicia. Mais nada, moitas gracias. Quenda do Partido Socialista, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, mentres a señora Barreiro non se disculpe que a compañeira a señora Redondo públicamente, o Partido Socialista non vai a entrar en ningún tipo de debate co Partido Popular. Nada máis. Gracias, señor Suárez. Quenda do Partido Avance Independente, señor Mariño, ten a palabra. Señora Barreiro, me parece muy bien, pero como usted ha ejercido en alguna ocasión de portavoz económico en su grupo,
entenderá que su moción está muy bien para leer, pero todo esto tiene unos costes económicos, como he dicho. Pues claro que no nos oponemos, pero una vez que los técnicos evalúen lo que esto conlleva, de ahí la enmienda que hemos presentado los 3 grupos de gobierno. Mire usted, tenemos lugares cercanos con más deficiencias que este auditorio donde estamos ahora, donde estamos sentados y pertenecen a la red que nos solicitan. Y yo me pregunto si ustedes en sus años de gobierno hicieron algo y bueno, también, pues si me rebota usted, pues también, lógicamente, pues yo también he estado con ustedes en algún momento. ¿Ustedes lo han solicitado durante su etapa de gobierno o a ustedes le han venido la inspiración en este momento debido al frío de la oposición? Usted supongo que es consciente que entrar en esa red supone unos gastos, la misma razón por la que su gobierno, en la que estaba usted estos años pasados, no quiso entrar y ahora se acuerda. Ustedes cuando planificaron el auditorio, ¿se acordaron de ese tema cuando redactaron el pliego de condiciones técnicas que ahora traen como oposición? Ustedes y usted, que supuestamente han redactado esta moción, ¿se han acordado de esto, repito, en dicho pliego? ¿Han consultado cuando se hizo ese pliego con los técnicos de cultura correspondientes o todo fue una gran obra de ingeniería, arquitectos y aquí nadie se enteró que podía haber obras de teatro, ballet o ballet en ese auditorio? Usted sabe que para danza se tuvo que alquilar un suelo de linóleo que carece ese auditorio. Tenemos que cumplir a nivel técnico con unos requisitos, esos que ustedes no han contemplado para pertenecer a esta red que ahora nos están solicitando. Además, supongo que usted sea conocedora que pertenecer a esta red también nos supone un mínimo de 13 actuaciones por semestre. Usted calcule más o menos lo que nos cuesta la preparación y una actuación, pues a dónde nos vamos económicamente. Usted sabe que el coste también sufraga la Xunta, pero la mitad, pero para la actuación y para el tema tenemos que, para justificar, adelantar la totalidad. Usted sabrá lo que propone, si es conocedora de todas esas actuaciones que también tendríamos que cobrar por todas y cada una de ellas. Este grupo le presenta una enmienda y no se preocupe usted que si la Concejalía de Facenda da el visto bueno, intentaremos que en el segundo semestre se pueda entrar o de lo contrario el año que viene. Pero le vuelvo a recordar que ustedes no han solicitado entrar en esta red mientras ustedes estaban en el gobierno. Ya le he dicho que hacer oposición, en muchas ocasiones que he hablado desde aquí, hacer oposición desde su posición, desde ese lado, es complicado después de haber gobernado tantos años. Entiendo que usted, señor Barreiro, hace lo que puede, pero realmente es complicado. Nada más, muchas gracias por todo. Gracias, señor Mariño. Quen da do Bloque Nacionalista Galego, señor Alberte, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Ben, señora Barreiro, resulta incluso simpático, diría, que mencione as eivas que ten o novo auditorio en calidade de servizo. Diríalle moitas eivas do novo auditorio. Deixa moito que desexar para os cartos que se levan investidos nel. Pero, bueno, eso quizáis quede para outro pleno ou para unha rolda de prensa, ou non sei, cando acabemos de descubrir eivas do novo auditorio, porque cada día hai unha cousa nova que sae á luz, pois sacarémolo á luz, cando teñamos xa todo o pliego das eivas do novo auditorio. Ben, con respecto ao que comentaba da Rede Galega de Teatros e Auditorios, efectivamente, foi un tema que nos plantexamos dentro do Departamento de Cultura o pasado, bueno, este outono do 2024, pero, claro, unha vez que nos puxemos a plantearnos e a mirar de que xeitos podíamos facer, pois, sorpresa, outra eiva, non se contou no plan deste novo auditorio, pois con materiais que eran imprescindibles para formar parte desta rede, entre eles, como xa dixo o concelleiro Vicente Mariño, o linóleo, por exemplo, entre outros tantos, un material que custa miles de euros para a súa instalación, non? Entón, ben, pois, por iso, pois, tivemos que descartalo e pensar en facelo noutro momento. Pero, sí, a intención é clara. Ir dotando, pouco a pouco, esta instalación para que Ribeira, efectivamente, teña a cultura que se merece, que, polo que ollo, non o estamos a facer nada mal. E nesa liña seguiremos. E quero aproveitar esta ocasión para agradecer en especial ao Departamento de Cultura, a Unai, a Monse e a Sara, toda a dedicación que lle poñen
a esta inmensa instalación toda a disposición, as facilidades, as ideas, a planificación, os consellos tamén de meter unha cousa ou de meter outra, porque pois, non se pode facer todo ao mesmo tempo, non? E si que quero remarcar tamén, facendo referencia ás eivas que falamos das instalacións do novo auditorio, que se no seu día se tivera, por exemplo, en conta as opinións das consideracións que fan os xestores culturais do Concello, por exemplo, pois ao mellor, hoxe, xa contaríamos con esa rede galega de teatros auditorios. Moitísimas grazas. Tendo de réplica, señora Barreiro, ten a palabra. Bueno, pois moitas gracias a todos polo tom. Simplemente facer unha apreciación, señor Mariño, vostede ten que ser máis coñecedor que min, que leva máis tempo gobernando ou co Partido Popular, que antes non se podía traer ninguna actuación deste tipo, non podíamos entrar nunha rede como esta porque simplemente non tiñamos capacidade para albergar neste sitio no que estamos agora ese tipo de actuacións. Agora sí que podemos, entonces somos susceptibles de poder entrar nesa rede e poder ofrecer ese tipo de cultura á cidadanía. Daquelas non contábamos con esa capacidade, vostede é coñecedor. E efectivamente no pliego sí se contemplan esa serie de actuacións porque foi un pliego feito con bastante rigor, consultado aos técnicos do sector cultural e feito con, digamos, de acorde cas proposicións técnicas que fixeron departamentos varios de cultura. E, bueno, eu penso que é unha porta, unha ventana, como digo na miña iniciativa, moi importante abrila para ter como que somos unha actividade cultural. Non estou achacando nada á actividade cultural que se está ofrecendo agora mesmo, señor Alberte. Simplemente que digo que se pode mellorar e que se pode avanzar nese sentido e que se pode traer actuacións que moitas das nosas veciños e veciñas poden ver en Villagarcía ou poden ver en Santiago cando podían verlo agora aquí. E entón, a eso nos referimos. Sabemos que todo son cuestións de cartos, porque, señor Alberte, vostedes foron os que recepcionaron a obra do auditorio. Entón, se había eivas nese certificado técnico que vostedes recolleron, tiñan as que haber contemplado. Entón, eso chamase gobernar. Se fan falta cartos para comprar un linoleo, eso hai que priorizar e saber onde se van a invertir as cousas e onde non. A mí o que me preocupa é que si ves unhas eivas máis importantes que é o linoleo e é que se lle está ofrecendo un edificio, unha infraestructura pública a empresas privadas. Vaya por diante que non temos nada en contra das empresas privadas, pero o que sí nos preocupa é se pasa algo. Se hai un seguro de responsabilidade civil que se exixe a estas empresas que cubran daños a terceiros, si se lle pide unha fianza para que poidan repercutir os daños que se lle faga ao inmoble ou equipamento escénico, por exemplo, ou, bueno, que exista, como existe no Auditorio de Galicia, como existe en Santiago, como existe en Vilagarcía, ou como existe no Teatro Colón, pois un regulamento de funcionamento de usos de auditorio, que iso tamén é algo que teñen que facer vostedes e que vai un pouco a colación con esta iniciativa. Non estamos criticando, estamos aportando algo que vostedes teñen que ter cuidado co que fan, porque calquel día pasa algo e un regulamento deste tipo é moi acaído traelo. Ten que ir rematando, señora Barreiro. E se debe ir traballando neste sentido. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Ben, pois pasamos xa a votar a emenda presentada polo BNG, PBI e PSOE. Votos a favor da emenda. 11. Votos en contra. Abstencións. Queda, por tanto, aprobada a emenda con 11 votos a favor e 10 abstencións. Pasamos xa aos órganos de control. Hai varios asuntos que poden ver nos informes do control financeiro 2025. Tamén dar conta do período medio de pago, que se sitúa nun dos momentos máis baixos de todo o Concello. O Concello de Ribeira está pagando as súas operacións con proveedores en tan só 12 días. Dar conta tamén da aprobación do plan orzamentario a medio prazo. Non habendo tamén mocións de urxencia, pasamos xa a rogos e preguntas. A primeira
A primeira delas é un rogo da señora Pérez Gómez, que ten a palabra para expoñelo. Gracias. Boas noites. Ben, traio a pleno o seguinte rogo, que consiste na instalación de 2 espellos en distintas zonas da parroquia onde a inseguridade de condutores e viandantes se ve vulnerada. A continuación explico a situación dos puntos afectados e os motivos. No primeiro dos casos, a zona de conflicto atópase na recta de Olveira, que discorre entre Artes e Corrubedo, á altura do antigo local Bar Solimar, onde se atopa a pista de pádel que conta con gran afluencia de usuarios. Xusto a carón do mencionado local atópase unha saída de tráfico que non dispón da visibilidade necesaria que permite incorporarse á vía principal con seguridade, debido a que os vehículos que estacionan ao longo da estrada principal no marxe que coincide coa intersección e os contedores que tamén se atopan na mesma marxe impiden que se poida ver se existe algún perigo para adherirse a esta estrada principal. Axúntanse fotografías onde se pode comprobar que para ter unha visibilidade completa da vía, cando hai coches estacionados, é necesario invadir o carril da vía principal. O outro caso atópase no lugar de Casanande, onde debido á existencia de vías con pouca visibilidade xa están instalados varios espellos. Son algúns veciños afectados os que nos trasladan a necesidade de colocar un máis, na zona de saída das casas situadas no final do vial, xa que cando están tentando incorporarse á vía principal, na primeira intersección que atopan, é moi común que os ciclistas e viandantes que circulan percorrendo o camiño da orixe, sen percatarse da presencia de vehículos e viceversa, debido ao problema de visibilidade, incorran nunha falta de seguridade, sobre todo no caso dos ciclistas, xa que trátase de unha costa abaixo que percorren a unha velocidade importante, que dificulta que poidan frear a tempo en caso de perigo. Axúntanse tamén fotos da intersección afectada. Deste xeito, tras expoñer as razóns e necesidades que trasladan os veciños, presento o seguinte rogo: que se leva a cabo a instalación dos 2 espellos solicitados na maior brevidade posible, xa que son unha necesidade importante debido ao problema de seguridade que están a padecer os usuarios das vías afectadas. Gracias. Moitas grazas, señora Pérez. Ben, pois, indicarlle que no primeiro dos casos quizáis haxa que facer outra actuación, que evitar que aparquen os vehículos tan próximos a esa saída. Pasaremoslle tanto unha petición como outra á Policía Local, porque, como sabe, antes de facer calquera tipo de instalación de sinalización, tanto vertical como horizontal, é preceptivo ese informe da Policía Local para que verifique se realmente, pois, ao mellor, pintando esa liña para que os vehículos, no caso de Olveira, preto do Solimar, estacionen tan próximo á saída, pois ao mellor xa se soluciona, e ao mellor pois hai que instalar tamén ese espello, non? No segundo caso, pois xa lle daremos traslado tamén á propia Policía Local, e en caso de ser favorable, pois atenderemos esta petición. Despois hai 2 rogos máis que son da señora Brión. Non sei se quere facelos xa de continuo ou por separado. Perfecto. Pois tengan vostede a palabra, señora Brión. Bueno, boas noites a todos, gracias. Nada, pois eu expoño aquí unhas preguntas sobre unhas deficiencias que notei estes días na miña parroquia. E unha delas vai sobre a pista multideportiva que temos en Aguiño. Paso a poñer a exposición de motivos. No ano 2013, o anterior alcalde, Manuel Ruiz, puso en marcha unha pista de multideporte en Aguiño, ao carón del campo de fútbol, que leva o nome de Clube de Xuventude de Aguiño, que apostando polo seu bo facer e traballo, desta maneira aproveitarían tamén esa instalación para os seus entrenamentos. Esta pista, aparte de ser utilizada polo Clube de Fútbol, é moi utilizada para polos rapaces de Aguiño, e tamén os da súa contorna para o seu disfrute. Co paso do tempo foronse facendo pequenas melloras e unha delas foi dotala dunhas canastas de baloncesto que no seu día foron solicitadas pola veciñanza. A miña sorpresa foi que dende unha tempada atrás, máis ou menos sobre uns 3 meses, esas canastas desapareceron e nunca máis se soubo delas, nin se voltaron a repoñer. Deste xeito, os nenos, algúns deles, están privados de facer esta modalidade deportiva. Polo tanto, a miña pregunta é a seguinte: por que se retiraron esas canastas? Si teñen previsto de cando sería a súa próxima reposición. Gracias. E a outra
non sei, a outra é sobre a marquesiña do Porto de Aguiño, que no pasado mes de setembro trouxen aquí a pleno un rogo para solicitar un cambio de ubicación dunha marquesiña no Porto de Aguiño, xa que ca remodelación que se estaba a facer no Porto cambiaron a súa ubicación e daba lugar a confusións aos usuarios cando tiñan que agardar o transporte público. A nosa sorpresa foi que aos poucos días de presentar o noso rogo, dende o Concello procedeuse a facer o cambio, cousa que nos alegrou, pero pouco nos durou esa alegría, xa que as cousas feitas correndo a presa dan pouco froito. E a marquesiña co primeiro temporal de inverno veu abaixo, xa que non estaba anclada en condicións. Volveuse a levantar e colocouse ca mala sorte que volvemos a ter novamente uns fortes ventos na zona do Porto de Aguiño e volveu a tirala e desta vez quedou inservible. Dende aquela, estamos falando dende o mes de novembro, os usuarios desta parada en Aguiño seguen esperando o bus a intemperie sofrindo as inclemencias do tempo. No mes de decembro, eu tuve algunha conversa con algún concelleiro do goberno e dixéronme que estaba en trámite unha nova e que en breve sería reposta. Imos camiño de terminar o inverno e cando máis falta fai esta marquesiña e seguimos sin ter solucionado o problema. Por iso, quería facer a seguinte pregunta. Cando teñen pensado o actual goberno de dotar a Aguiño da nova marquesiña e así evitar que os nenos que van para os colexios, veciños e usuarios de transporte público poidan ter un sitio onde resguardarse mentre esperan o autobús? E así mesmo, pois tamén agradecería que buscasen unha ubicación para poñer os contenedores de basura que agora mesmo están colocados ao carón onde estaba esta marquesiña, xa que antes non estaban aí e por salubridade tampouco creo que sexa o sitio máis aceitado. Gracias. Ben, grazas, señora Brión. Pois mire, con respecto á primeira das preguntas sobre as canastras que había nesa pista deportiva do campo da Tasca, ou do Club Xuventude de Aguiño, é certo que esas canastras as puxo o señor Ruiz Rivas no ano 2003, pois tamén a él lle debería preguntar por que a retirou, porque se retiraron en marzo de 2023. É dicir, ainda estaba o señor Ruiz Rivas de alcalde. Efectivamente, debería preguntarlle ao seu compañeiro por que retiraron esas canastras e non se volveron poñer. En todo caso, agradecemos esa pregunta e dicirlle que dentro do Departamento de Deportes se atenderá. Con respecto á segunda, ten a palabra o señor Abraldes para responderlle. Gracias, señor alcalde. Señora Brión, agradezcolle moito a usted que se interese pola miña parroquia de Aguiño. Pola nosa. Bueno, parece unha falta de respeto para min a Brigada de Obras que diga que non está ben anclada. Para min é unha falta de respeto. En Aguiño é un porto de mar, sabe que ali pegan os ventos de todos os lados e sobre todo o sur. Por eso este equipo de gobierno decidimos facer unha marquesina de pedra para ali, porque o non aguantaría ninguna. En breve poñerás ali, unha vez que estea acabada e feita, montarán ali. E outra que tamén en breve poñerase ali ao lado do Quijote, que leva anos pidíndose a usted e a señora Barreiro, pero moito caso non lle fixo. Dos contenedores eses, levase un par de meses estudiando eses contenedores, e polo que vemos, casi non hai movimento en eles, porque se así moveron todos para varios sitios, e casi, se non miramos que nada, igual pasámoslos para outro lado ou sacalos, porque non hai ningún movimento, casi están vacíos todos os días, e como estamos nunha zona de puertos tamén haberá que sacalos. E además, bueno, de paso que estamos aquí, quero dicir tamén que levamos 4 meses sin luz no Puerto de Ribeira, no muelle comercial, e tenemos que mirar algo polo puerto, porque están todos os días queixándose, todos os días que non hai luz. E gostaríame que se tomara esa medida, e máis polos dous pantaláns están sin luz. Gracias, máis nada. Moitas grazas, señor Abraldes. Ben, pois non habendo máis asuntos no orde do día, levantamos a sesión.